a cadela non ten o bozal que ten que ter. E eu dixen a ela, oye, ese bozal non é para esa cadela. Contestación dela que nos dixo, o bozal faiche falta a ti. É unha veciña que a verdad que non respeta ninguna norma e, bueno, dalle igual, os desperfectos, sobre todo que cada vez vai a máis. Non só ela, sino tamén o can, non leva o bozal. Creo que xa fai aposta o tema de ensuciar, subir fumando, baixar fumando. Atacou a miña cadela fai un mes e pico. Viña ela pola acera co seu can, sen bozo e sen correa, e abalanzouse sobre a miña, atacando ao cuello, o sea, a matar. É unha cadela que non podes levar sin bozal, que igual que ataca un can, pode atacar a un neno pequeno, e non pode ser. Xa matou algún can, agrideu a varios, sácalle o bocadillo aos nenos da man, no parque. Onte ocorreu esta situación de que estaba no portal co can, sin bozal, e bueno, as nenas querían subir para a vivienda e foi imposible. Hai 2 ou 3 anos conseguira desos veciños que lla quitaran, pero volve a tela. Sí, daquela era unha rapaza e, bueno, estaba embarazada. O problema foi, atacou ao can, atacou a rapaza, ela denunciou e, bueno, pois conseguiron que se sacara a cadela. Eu non sei quen foi o que rebateu esa... que lle volveran a dar ao can e, bueno, pois agora volvemos a empezar outra vez con un problema. A que estamos esperando? A que pase algo, a que haya sangre, a que morda un neno, a que morda unha persona maior, que hai un montón de denuncias dos veciños. É igual, caen en saco roto. Pois era a situación que denunciaban os veciños de Caldas de Reis hai case ano e medio, acusando directamente a dona desa cadela de tela adestrada para atacar directamente outros cans e cadelas. Hai case ano e medio, din que dende entón encerrou a súa cadela na casa e non a volver sacar á rúa para evitar problemas. E isto é a explicación da imaxe que estades vendo, din os veciños. Abriron a ventana, supostamente, para que a cadela poida sair ao tellado da súa propia casa, a ese colchociño que vedes aí. É a única maneira que tiña esta cadeliña de respirar algo de aire puro. E, ademais, os veciños dicían que está extremadamente delgada e estaban preocupadísimos polo estado desta cadela. Pois ben, hai novidades desta mesma tarde porque, tras as queixas veciñais, tras a presión exercida, a dona autorizou a que a Policía Local se levase esta cadela ás súas dependencias policiais. E un equipo da Hora Galega estivo nesas dependencias para ver como está Queen, esta cadeliña. Despois de facer varias xestións ca dona da cadela, pois hoxe entendeu que a mellor solución e a mellor salida para ela era entregala e vai levar á canceira da Diputación, co cal dará bo recaudo e atendida debidamente por veterinarios especializados. A cadela, aparentemente, salvo a imagen que se lle ve de que percíbese moita delgadez nas costillas, pois o veterinario que a estuvo inspeccionando non encontra ningún tipo de problema de salud. Dicíasme agora que se sospeita que o mellor poida ter algunha enfermidade, non polas súas condicións. Sí, iso que sospeitaba o veterinario, co cal necesitaba facer analíticas e probas con material adecuado para diagnosticar. O 2024 foi o último informe no que se lle remitiu a Consellería de Medio Ambiente e no que se lle indicaba que posiblemente foran precisas medidas cautelares e que estábamos esperando órdenes para que así non lo deran para poder actuar e poder facernos cargo do can. Estamos esperando ese informe, non chegou. É a parte da cuberta na que ata esta mañá Queen saía tomar o sol, ou onde foi vista alo menos unha vez. Unha situación máis que delicada, máis que perigosa para o can, que os veciños do edificio xa viñan denunciando dende hai tempo. Agora din que están máis tranquilos. El perro se lo llevaron hoy al mediodía. Tranquilos xa por fin. Sí, totalmente. Es de raza peligrosa. Bajaba sin bozal y sin nada. Tenemos niños. As imaxes foron as que máis repercusión tiveron porque a dona ahora mesmo tiña os problemas ela mesma de salud, co cal lhe impedían poder baixar á calle, entonces, bueno, pues le había posto unha repisa de forma que a cadela cedió ao tellado, estaba ali ao sol. Que a situación agravada estes últimos días con eses, entre comillas, saídas ao tellado, lóxicamente, pois xa se tratou de facer un traballo un pouco máis conciso, pero insisto, se foi a boa vontade dela a que nos levou a poder coller a cadela. Non podemos entrar pola forza nunha vivenda privada para retirar a cadela, por moito que viramos que non estaba nas mellores condicións.
Sí que é verdad que non cumpría con varios dos requisitos hoxe en día exigidos pola propia normativa en canto ao cuidado e benestar animal. Bueno, ela creo que estaba bastante limitada, entonces, bueno, hoxe unha vez que se fixe entender toda a problemática que iso puñía e tal, pois ela racionou ben e accedeu a entregar aquele parcilla que era a mellor solución.